A Pobra berrou por unha sanidade pública de calidade. A veciñanza percorreu entre rúas para reclamar unha mellor sanidade que se cubran as prazas e o PAC funcione a tempo completo. Onte pola mañá as rúas da Pobra do Caramiñal enchéronse nunha nova manifestación. O punto de encontro foi o Centro de Saúde local, de aí partiu a marcha rumbo ao centro da vila nunha comitiva formada por centenares de veciños da Pobra, pero tamén doutros puntos da comarca pola situación que está a atravesar a sanidade pública. Estamos un pouco insistindo nas reivindicacións que xa reclamamos que en todas as concentracións semanais, pero vendo o pouco éxito que estamos tendo con iso, decidimos dar un pasiño máis. E a reclamación básica é conseguir que o PAC abra tamén polas tardes na Pobra. Xunto con Rianxo somos a excepción de Galicia dos PACs que solamente abren de noite e non abren polas tardes, co que ao final a carga de urxencias que chegan polas tardes as asuman os médicos de familia que están de turno. Entón, consideramos que é algo que hai que resolver, é unha prioridade para a poboación na Pobra e basicamente se trata de non seguir precarizando o sistema sanitario. Coa carencia de persoal para poder cubrir todas as necesidades da poboación. No referente ao PAC, apuntou que o ideal será manter os profesionais que hai polas noites tamén ás tardes. Para que a carga de urxencias non asuman os médicos de familia. Non sei se son un ou dous, pero estamos falando de non é moito persoal en número, pero é unha necesidade que consideramos importante, porque senón os pacientes e as pacientes acaban indo ou ao PAC de Ribeira ou directamente ás urxencias do hospital, e despois nos din que se saturan as urxencias do hospital. Entón, o xeito de que chegue menos xente ali é atendela no PAC. Esta situación tamén obrigaría a xente que non dispón de vehículos a desplazarse e a buscar opcións para poder facelo e ir ao médico. Incluso se tes coche, non parece moi lóxico que teñas que irte a saturar as urxencias do Hospital do Barbanza ou do PAC de Ribeira, cando aquí o PAC existe, simplemente non se lle dota polas tardes. O inicio das concentracións sanitarias en Aguiño, Ribeira e a Pobra tiveron pequenas vitorias ao ir sumando máis profesionais aos centros de saúde para cubrir as prazas baleiras. Vai habendo, pero sempre hai que matizalo un pouco, porque que cubran os médicos non significa que os cubran de maneira que nós consideraríamos aceitada. Os médicos deberían estar continuadamente no seu posto para coñecer os seus pacientes, sobre todo nos médicos de cabeceira, que son os que te fan un seguimento e te van coñecendo. Se ti vas sustituindo os médicos, vas cubrindo baixas ou tal, con alguén que ven 3 días, despois chega outro que non coñece, a atención non é a mesma, a calidade se deteriora. O mellor tes o posto cuberto, pero sabemos que ademais sesa pola folga de médicos, sesa polas carencias que veñen arrastradas de hai tempo, o que temos é unha realidade que hai listas de espera e que ti queres pedir cita para o médico de cabeceira e te atopas con ter que esperar 15 días para que te atenda o médico de cabeceira. Recordou que en Galicia a Xunta ten as competencias en sanidade. E, polo tanto, a que lle corresponde dotar de resolucións tamén os Sergas. Nós só lle podemos pedir as exigencias, temos que transmitilas aos Sergas, que é o noso interlocutor directo en canto aos que se refira a sanidade. Se eles teñen cousas que arranxar con o Ministerio de Sanidade, que o fagan, ningún problema. Pero para nós o responsable é os Sergas, que quen se ocupa dos centros de saúde e dos hospitais. A Pobra respondeu unha vez máis á chamada e centenares de veciños tomaron as rúas para reivindicar o PAC en horario completo e que se cubran todas as prazas vacantes de profesionais. Movilización a que se sumou a veciñanza de diferentes puntos da comarca. Mentre esos veciños afectados seguen a esperar a resposta da Consellería de Sanidade á petición feita ante as necesidades que hai no Centro de Saúde da Pobra. Chegamos a contactar incluso coa valedora do pobo e a valedora o que nos dixo, ainda nos escribiu aí un par de días para dicirnos que contactaran co Sergas, que ainda non recibirán resposta e que ian a volver a facelo. Hai que lembrar que é unha obriga legal que as institucións informen a valedora. Ela despois nos transmitirá a resposta que lle dean, pero polo momento nin siquiera ela conseguiu que lle responda. Entón, tamén é algo que xa ten relación tamén co peche que houve no hospital, que moitas veces chegamos a este punto porque directamente non te reciben ou non te dan resposta a preguntas que deberían ser de sentido común responder, que non estamos preguntando nada raro. Vale, cal é a previsión, como ides facer para resolver este problema? Coñecedores das complicacións que haberá no verán polo aumento da poboación e as vacacións dos profesionais, anunciaron que seguirán movilizándose ata conseguir as demandas.